Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe, Frederick, de Leo León e Editorial Calandraca. Rodeando o prado onde as vacas pacían e os cabalos trotaban, había un bello muro de pedra. Nese mesmo muro, preto da corte e da adega, tiña a súa casa unha paroleira familia de ratos de campo. Pero os granxeiros marcharan, deixando a corte abandonada e a adega baleira. E cando o inverno se achegaba, os ratiños comezaron a xuntar millo e noces, e trigo e palla. Traballaban todos noite e día. Todos menos un, Frederick. E ti por que non traballas, Frederick? Preguntabanlle os demais. Eu traballo, respondíalles Frederick. Apaño raios de sol para os fríos días do inverno. E cando vían a Frederick ali sentado, ollando para o prado, dicíanlle: E agora, Frederick? El simplemente respondía: Recollo cores para os días grises do inverno. E unha vez viron a Frederick que parecía estar medio adurmiñado. «Estás soñando, Frederick», reprocháronlle, pero Frederick contestoulles: «Non, estou xuntando palabras. O inverno é longo e podemos quedar sen cousas que contar». Chegaron os días de inverno. E cando caeu a primeira nevarada, os 5 ratos metéronse no seu acocho entre as pedras. Ao principio había comida abondo, e os ratos contaban historias de raposos estúpidos e gatos parvos. Eran unha familia feliz. Pero pouco a pouco foron comendo todas as noces. Acabaron coa palla e o millo era só un recordo. Ía frío e xa non lles prestaba falar. Entón lembraron o que Frederick lles dixera sobre os raios do sol, as cores e as palabras. «Que hai de canto recolliches, Frederick?» preguntáronlle. «Pechade os ollos», dixo Frederick mentras gabeaba a un penedo. «Vou vos enviar agora os raios do sol». E mentras Frederick lles falaba do sol, os 4 ratiños foron sentindo a súa calor. Sería a voz de Frederick? Era maxia? «E que hai das cores, Frederick?» preguntáronlle ansiosamente. «Pechade de volta os ollos», dixo Frederick, e cando lles falou das azuis pervincas, das papoulas vermellas, nos trigais amarelos e do verde das follas dos arbustos, viron tan claramente as cores como se estivesen pintadas nas súas cabezas. «E as palabras, Frederick?» Frederick aclarou a voz, agardou un momento e como se falase desde un estrado dixo: «Quen espalla as folerpas? Quen derrete a neve? Quen estraga o tempo? Quen o fai alegre? Quen fai na primavera agromar o trevo? Quen apaga o día? Quen acende a lúa no firmamento?» 4 ratiños campeiros con dentes de marfil. 4 ratiños campeiros, como a ti e como a min. Un é primavera, que verte perfumes. Logo rato verán, que abraza con lume. Outono ven despois con noces e trigo. Inverno é o último, con peíños fríos. 4 estacións, que sorte temos, nin unha máis, nin unha menos. Cando rematou, todos aplaudiron. «Pero Frederick, ti és un poeta», dixeron. Frederick acorouse, fixo unha reverencia e dixo timidamente: «Xa o sei». E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños, espero que vos encantara. Unha aperta!